Vilanova non quere perder o tren do Xacobeo 2021. A vila reivindícase como porto do camiño do mar a Santiago a través da súa estación marítima. A única estación marítima, digamos, xacobea, dedicada al mundo del mar. Entonces creo que eso para el año que viene tiene su importancia, menos que haber un punto de enlace y un sitio donde salgan barcos, obviamente, que tiene que haber para hacer el camino del mar, tanto la gente que venga por el Portugués o por la variante, como la gente que venga a Santiago y que se quiera acercar a hacer el único camino, y que me perdonen los del camino francés, que son muy tal, porque ganan mucho dinero, el único camino que según la tradición hizo el apóstol. A luva foi recollida hoxe polo conselleiro de Cultura, Román Rodríguez comprometeuse a asinar un convenio para promocionar os concellos do Mar de Santiago e destacou o potencial turístico da estación marítima vilanovesa e a súa oferta. Vamos a ter pois a posibilidade de crear un atractivo cultural e un atractivo turístico de primeirísimo nivel, excepcional, único ata o momento en Galicia, e que vai permitir percorrer, remontar augas arriba, pois a ría da Arousa coas navieras e con profesionais especializados que van posibilitar tamén, desde a perspectiva do conxunto da comarca da Arousa, da comarca do Salnés, pois amplificar o que son os recursos turísticos e os atractivos turísticos. Ademais, a intención do Concello de Vilanova é converter a estación marítima no epicentro turístico do municipio. As instalacións acollen tamén oficina de turismo, que vai centralizar toda a información sobre a vila. Que sea el punto de información no solo de la hostelería, sino de todos los negocios del pueblo. Veis que están los placeros, los comerciantes, la hostelería, por supuesto, los albergues, todo, todo. Este es el punto donde queremos que la gente se informe de todo lo que puede hacer en Vilanova de Arousa. Turismo de playa, senderismo, turismo deportivo marítimo y, sobre todo, un tema que llevamos trabajando años, que es el tema del Camino de Santiago. Román Rodríguez visitou estas instalacións na véspera da reapertura do Camiño de Santiago. A catedral volverá a abrir as súas portas mañá, ao igual que o centro de peregrinación e os albergues públicos de toda Galicia.